Na casa da Fonte, na da Cruz e na de Rodolfo, afánanse por amañar as súas fachas. Nos empezamos na beira abaixo con un rollo de agucios, despois atamos eses primeiros, encima deses vamos enlazando os outros, tapando sempre as puntas. O seu neto fixo a primeira cando tiña 8 anos. Atámolas cas vimias e despois, según se vai cubrindo a capa da flor dos agucios, pois vaise dando voltas para ir tapándoas e cando se acaban de tapar, pois pónselle a vimia e átanse. O mesmo labor están a levar a cabo todos os veciños da parroquia de Castelo, en Taboada. Prepáranse para a festa da queima das fachas na noite do vindeiro xoves día 7 ou venres 8. Principian coa recollida dos agucios ou abrótegas no mes de agosto. O traballo noso empeza o día 7 pola mañá, cando vamos polas casas a recoller as fachas, as subimos acima do castro, facemos un buratos, as enterramos, e despois pola noite, a partir das 11:30 máis ou menos da noite, pois lle poñemos lume. Os xardíns do Pazo de San Marcos acollían hoxe a presentación desta festa de orixe celta. A Deputación achega 3.000 euros á organización. O esforzo e a implicación deste colectivo de veciños da Asociación As Fachas de Castelo faise o principal factor para levar a cabo esta queima, que se ven celebrando xa dende anos atrás. Esta tradición ancestral que conseguimos que perdure no tempo faise precisamente a través da implicación directa deste colectivo veciñal. A TIC realizará un documental co fin de salvagardar e divulgar o patrimonio etnográfico da provincia. No Castro de Castelo, os veciños prenderán lume a unha trintena de fachas ao chegar a medianoite. Antes, haberá xogos infantís e unha cea popular con música tradicional.